Pois eu era a dúda que... Si, eu era... Perdón, podo contestar? Sí, sí, sí. Podolle contestar? Era a dúda que tiña, preguntei, como te empezaches a rir, pensei No, que te rías da miña foi un pregunta. malentendido. Pois perdona, entonces. No, foi un malentendido. Brais, ten a palabra.
ese é o espírito desta moción e por eso se fan estas propostas que son, pois, como pon na propia moción, colocación de contenedores tanto verdes como contenedores de outro tipo para facilitar a reciclaxe, instalación de máis luminarias na área de autocaravanas para facilitar a visibilidade e, por tanto, tamén a seguridade dos usuarios da área, e despois a instalación dun sistema de recarga de electricidade para os servizos das autocaravanas, que sexa un sistema de previo pago no que o usuario, pois, abonando unha cantidade dentro do que hoxe en día hai sistemas
sabes, comezar outra vez. Entonces non esquecerse das cousas que se demandaron. Eu, como digo, en comisión se digo aquí, xa decimos que non vos vimos atacar os desbroces, vanse facendo, pero a xente sigue demandando. E xa comentamos outro día que as pistas da parcela de Santo Andrés están intransitables, e todos o sabemos os que estamos por ali. E non é unha petición que agora, nestas alturas, sempre se fai. Manolo, xa sei que outro día me contestaste, pero eu quero decir que como en agosto non hai pleno, eso ten que estar feito. Tamén tamén lle preguntaba, creo que a Paula, como decía, se tamén ao pasar estas ferias, este verán, por así decirlo, xa vai estar operativo o local onde estaba a sede do Consello Regulador para algunha asociación que justamente poidan estar ali a súa nova andadura. Tamén non sei se preguntei, pero xa que preguntaba varias veces, que vai pasar ou que pasou con esas naves que se iban a alquilar ou que se alquilaron para o GES, porque está todo parado. Con algunhas das melloras que se falaron, melloras, o sea, cando houve a reunión, con algunhas das melloras e demandas que fixeron as traballadoras do SAP, incluído algún tema con fisioterapeutas que elas teñen que acudir por su traballo moi a menudo e que, bueno, evidentemente teñen que pagar do seu bolsillo. Tamén me chegan algunha queixa de novo dos vertedoiros que había por Samín e por Aproba, que parece ser que, bueno, a xente despistadamente, non, como sempre, pues que siguen botando por ali algo. Entonces, o mellor pediría que se puxera algún cartel, como que hai aquí prohibido verter lixo ou unha sanción, porque, como sigo dicindo, a xente sigue facendo o que lle parece que está ben, que a veces está ben. Creo que non se me esquece nada. Desexarles que isto pasen ben. Sí que, perdón, se me olvidaba o máis importante. O máis importante é que hoxe, mesmo me chegou a queixa dun traballador deste concello, e estuve falando con el. Entonces, eu, como a quen lle compete, neste caso é o Concelleiro de Deportes, eu pediría unha reunión en canto fora posible, porque esta persona veu a falar comigo e así mo transmitiu, para que se poida aclarar un tema que me parece bastante importante para él, porque repercute no seu traballo, no traballo que está realizando, e no cal se sinte un pouco estafado, por así decirlo. Entonces, dame igual quen acuda a esa reunión, pero eu pediríalle ao Concelleiro de Deportes que teña en a ben, e digo ahora porque me comunicaron hoxe, non é que o traia preparado, como me comunicaron hoxe, en ter a ben reunirse, e non me importa que participe tamén o Concello, vale? Grazas, que o pasen todos ben. Grazas, Maite. Mira, tomamos nota de todas as solicitudes que fixeches, estas contestaremos por escrito, tamén do robo da prohibición de verter lixo. En canto ao tema do traballador que
si hubo previamente un expediente de execución subsidiaria e demais que nos creemos que sería o lóxico, porque desa maneira se lle podería repercutir o gasto ao propietario do inmoble, e se non parece que se lle regalaron as portas ao propietario do inmoble. Pero bueno, xa digo, é unha cuestión diferente. Eu creo que a mensaxe que se lanza á cidadanía pode ser equivocada si se sigue con este tipo de prácticas. E xa por último, unha cuestión tamén que nos chamou a atención en referencia a pedir que eu creo que
atopa a estación enolóxica de Galicia. O estado tanto lamentable, tanto por dentro como por fora, e así o denunciamos, porque se presenta ese viño, por que non se fai na estación enolóxica ou no Consello Regulador? Marco incomparable e benvido, pero dende logo é unha vergoña no estado no que se atopa a estación enolóxica de Galicia, un referente para